A campaña de marisqueo en Noia non pasa por bo momento. As expectativas non se están a cumprir e os mariscadores xa teñen claro que este ano é peor que os anteriores. A campaña de marisqueo en Noia non está a vivir o mellor dos momentos. Coa tempada avanzando, as expectativas de recoller mariscos son cada vez máis baixas e os mariscadores non ocultaron a súa preocupación. Pola súa parte, aseguran que a situación empeora cada ano, con menor cantidade de marisco, tamaños máis pequenos e unha competitividade feroz entre os traballadores. Non, expectativas ningunhas, As expectativas ningunhas. Outras están baixando o precio un montón. Marisco pouco, moi pouco. Os barcos teñen o peor, porque xa teñen gastos, pero fatal. A verdad que eu este ano para min fatal, ainda creo que foi mellor o ano pasado cando viñamos. Moi mal, no hai. Este año mal, pero mal, Mal. Se cerraron outros años con menos berberecho ya al final de la campaña. Este año, pero mal. Pero bueno, es lo que hai. Entre os motivos principais de preocupación, os mariscadores apuntan á calidade do marisco que se está a capturar, especialmente o berberecho. Aínda que algúns falan de que a especie japónica é a única que mantén un nivel aceptable, a maioría das especies están saindo en malas condicións, especialmente as de primeira calidade. Hai moita cría. E o berberecho de primeira xa non hai ningún, como quen di. De berberecho de primeira nada. De segunda, máis ou menos. Mas ben que todo de cuarta e terceira é o que pode haber. Única japónica. Japónica é a única especie que estás quitando ben. Babosa, os barcos creo que xa non traen nada, porque a última, aquela que vin eu ayer, eran 5 kilos. Todos os mariscadores. De onde vas con 5 kilos? Pequeño y muy poca cantidad. Y japónica, que es lo que nos ha dado la vida estos años, pues este año nada. Un poquito, un muchito ahí abajo, pero mal. Pero bueno, eso es lo que toca. A baixa calidade e as poucas capturas tamén van ligadas a un aumento da contaminación nas rías, que dificulta o traballo dos mariscadores. Moitos aseguran que sen cambios nas políticas e na xestión das rías, a situación non mellorará. A campaña está indo mal, xa se ve pouca pesca, moita contaminación. Aquí, como non cambiemos de mandatarios, isto vamos ao tacho, Aquí vamos morrer a fame. A estes non miran por nós, así. Vamos, pero morrer de fame. Cada ano a peor. Levo vindo 4 anos e cada ano vamos a peor. As expectativas para o futuro son máis que desalentadoras. Os mariscadores prevén que a situación empeore, xa que o pouco que hai nas rías parece estar esgotado. Lo poco que hay ya lo cepillamos casi. Para coger ya un cupo cada uno ya cuesta muchísimo. Y hay mucha gente que no lo trae. Pero bueno. Eu penso que é peor. A peor, cando o comezo da campaña foi así, agora para baixo. A campaña de marisqueo en Noia, como tantas outras no litoral galego, segue a enfrontarse a retos económicos e ambientais. Os mariscadores piden solucións urxentes para evitar que a situación empeore aínda máis.